todas. E eu creo que o temos que querer. É unha lingua na que moita xente falamos, outros non falan, pero entenden e tratan de comprendelo, e eu creo que o que non temos é que deixalo morrer ou deixalo esmorecer. O mellor morrer non morrerá, pero estamos nun momento no que o galego estamos vendo, e os que tuvemos algo que ver ou temos algo que ver coa ensinanza, pois o vemos nas propias aulas, que esmorece e que cada vez hai menos nenas e nenos que falan galego, e é unha pena porque ao final estás falando dunha lingua que é unha riqueza. Se tú eres bilingüe, pois a túa cabeciña vai funcionar dunha maneira incluso máis organizada ás veces, porque estás obligado moitas veces a estar pasando dun idioma a outro, e iso é unha riqueza. Os estudos avalan que o que son as persoas plurilingües, non? Ás veces, aquí, por exemplo,